Os alcaldes e alcaldesas da comarca da Limia veñen de establecer unha estrategia conxunta para conseguir os fondos necesarios para a recuperación das infraestructuras afectadas polas sucesións de temporais e as chuvias abondosas das últimas semanas. O principal acordo acadado é a solicitude dunha reunión urxente co presidente da Xunta de Galicia. Os rexedores consideran imprescindible que o goberno galego se involucre directamente no financiamento da reconstrucción, dado que a magnitude dos estragos sobrepasa a capacidade orzamentaria dos concellos da zona. A maioría dos concellos da comarca xa iniciaron os trámites para acollerse ao plan de axudas do Goberno do Estado, cuxas valoracións técnicas superan xa os 4 millóns de euros no conxunto da Limia. Con todo, estas solicitudes están limitadas a un máximo do 50% do custo das actuacións. Os alcaldes denuncian que esta porcentaxe queda moi curta para a realidade do rural, onde os concellos non poden asumir a outra metade do investimento sen comprometer seriamente a súa estabilidade financiera. Por ese motivo, o Fronte Común estenderá tamén as súas demandas á Deputación de Ourense, buscando unha implicación coordinada das tres administracións, Deputación, Xunta e Estado Central, que evite a asfixia das arcas municipais. Fan fincapé en que os danos en pistas, accesos e infraestructuras públicas afectan por igual a todo o territorio.